Noelia, sabes quen vai decidir isto? A ruleta. O caprichoso azar comandado pola nosa ruleta. Accionamos a ruleta para saber como van a ser estas batallas. A vida ou morte. Empezamos con Noelia, que se vai enfrontar por permanecer en Bailamos contra... Contra Ángel. Un dos dous vaise marchar. E van pelexear na categoría de... Revival. Last Dance. Pois sí, como di a canción, para un dos dous vai ser o voso último baile de Bailamos. Nelly, a que xa sabes con quen che vai tocar. Nelly loitará por permanecer en Bailamos con Paulo. E a ver con que baile se van a xogar a permanencia no programa con Decine. Peliculón. A banda sonora do Gran Gatsby. E agora imos ver, si, o resto das parellas. O resto das parellas en concurso. Emelín vai bailar con... xa por subir na táboa de clasificación, non por permanecer, con Matías. Dous dos postos máis arriba e van bailar na categoría de... Sexy. Temazo, clavadito. Imos coa última parella da noite que vai ser a composta, bueno, xa sabemos, por Uxía, que bailará por subir postos na clasificación con Iria, a gañadora de hoxe. E a ver que tema e que categoría farán na categoría de nivelazo.